como facemos sempre nas reportaxes, pois empezámolas con un cordial saúdo. E hoxe ese saúdo por vai dende Forcarei, dende Terra de Montes. Aquí vaise disputar dentro de breves momentos pois ese campeonato galego de caza de arceas, a 22 edicións. Participan un total de 21 cazadores. Imos saber, imos descontar a vostedes pois todo o que dea de sí este evento deportivo. Imos con elo. Pois o mellor que hai que coñecer nestes campeonatos é o herceario sempre. E os que veñen casi que todos son da fora. Hai de Pontevedra, porque neste campeonato, como dicíamos, fai un chisquiño, é de todo Galicia, o campeonato autonómico. E temos conosco o señor Picón, que é o presidente de aquí, de Forcarei, do Tecor de aquí de Forcarei. Señor presidente, como está vostede? Moi ben, aquí. Dixernos que leva días traballando duro arreo para que todo saia ben. Bueno, hai que intentalo que todo saia ben, que é o que se desexa sempre, non? Couto de caza, o Tecor, que extensión ten? O Tecor en total ten 23.000 hectáreas, o que pasa que vamos a cazar en 18, porque temos aí dous dividido en dúas zonas de caza, entonces só vamos a usar unha. E como está o Tecor, como está? Bueno, está bastante ben, en Coello non moito, pero bueno, Arcea sí que entrou este ano, os cazadores de aquí están conseguindo boas capturas. Falamos estilo Pitonisio. Pitoniso, díganos cantas arceas se podrán cazar hoxe? Non sei, nos campeonatos que hai sempre cando menos se cazan, porque a xente non conoce os sitios, salen todos xuntos, vanse xuntar varios na mesma zona, porque ao non conocer é difícil. Pero bueno, eu espero que se cacen siquiera 10 ou 12, xa sería un bon número. Primeiras horas da mañá, Forcarei, Terra de Montes, co campeón do ano pasado estamos aquí neste campeonato de Arceas 2017. Bueno, díganos como se chama vostede, porque a verdade é que prefiero que o diga. Jaime Pintos. Don Jaime, de Ourense. De Ourense, con moita honra. Campeón ano pasado con cantas pezas? Con 2 pezas. Este ano que pensa facer vostede aquí en Forcarei? Vimos a darlo todo, a gañar. Non vimos a participar, nada, vimos a gañar. Coñece o escenario? No, non tuve tempo, a verdade é que non tuve tempo. Hubo moita chuvia, incluso entrou un temporal bastante forte estes días e non pude visitar o coto. Nada, pois moita sorte e moitas gracias por atendernos. Pois en todo o campeonato, como saben vostedes, hai un regulamento e ese regulamento pois dan a coñecer os responsables correspondentes. Estamos co Federativo Xosé María Álvarez. Bos días. Bos días. Dentro de pouquiño vai comenzar este torneo e quixéramos saber cales son as condicións que teñen o regulamento que hai ou as normas que hai os participantes. Bueno, basicamente o que consiste esta competición é que un cazador acompañado polo seu can vai recorrer un terreno que informaremos posteriormente, ten que intentar cobrar un máximo de 3 becadas, que é o que permite aquí o Tecor. Vai acompañado dun xuiz, que o xuiz é o que vai controlar que o concursante cumpla as normas, el xa leva un modelo coas instruccións precisas, que basicamente é que non poden levar máis de 10 cartuchos para disparar, non na escopeta non poden levar máis de 2 cartuchos sempre cando levan, por exemplo, unha automática, e despois que non poden matar ninguna peza que non sea interceptada polo can, non poden matar unha peza que estea parada ou no suelo,
Básicamente é o que consiste, pois hai unha serie de normas de seguridade que son prácticamente comuns a unha participación en calquera outra competición deportiva. É dicir que hai moitas restriccións, hai que dicirlo así, porque os que teñan pois escopetas repetidoras automáticas, pois non poden usar máis que eses 2 cartuchos. Logo hai un tempo tamén, non? A ver, non podemos utilizar máis que 2 cartuchos. Cada vez. Así se automáticas, que normalmente que se poden 3 cartuchos, poden poñer somente 2. E polo tempo, o tempo máximo da competición son 5 horas, vamos comenzar ás 9, vamos terminar ás 2. Hai un tempo despois, un tempo que se dá dun cuarto de hora posteriori, en caso de que alguén quere aproveitar eses minutos, pero bueno, ten unha serie de penalizacións que eu recomendo que todo o mundo entre na hora, porque todo aquel que entre despois das 2 da tarde, en caso de que non houbera que ir a un sorteo e non teña ninguna peza cobrada, saben que non poden entrar no sorteo. Entón, eu recomendo a todo o mundo que veña antes das 2, porque pode entrar no sorteo en caso de non se cobraran as pezas suficientes ou que non teñamos os participantes suficientes para o Campeonato de España, que serán 3 este ano. Entón, porque se vemos despois, cada minuto son 25 puntos, ten unha serie de penalizacións que prácticamente deixaría en cero. Moitas gracias, Xosé María. Aquí, onde estamos agora, chamas a Freixeira, é unha área recreativa, e aquí dentro de breves momentos pues, vais a dar esa saída. Así é que, nada, a ver o que dá de este torneo. Pois a ver, esperemos que se vexan moitas becadas, polo menos. Gracias. Gracias. Quixéramos escoitar agora ao señor presidente da Federación de Caza en Pontevedra, o señor Couselo, don Francisco Couselo Castiñeiras. Paco, estes campeonatos dan moito traballo ou son doados de facer? En certa medida, o que pasa é que a experiencia non de facer outros campeonatos chega un momento que o faz todo por rutina. O que desexas é que todo saia ben, son os cazadores que salgan ao monte, que poidan cazar e disfrutar nos seus lances, e o demais vai todo de corrido. Estamos, por certo, hai que dicilo, que estamos aquí metidos no local social da Asociación Ponte Freixeira. Estamos ao lado dunha estufa porque fai un frío, pero os cazadores son duros no monte, Eu creo que non foi tanto frío, porque estamos a 0 grados, o sea que nin frío nin calor, non? A menos un. Bueno, pois, evidentemente, os cazadores non podemos ter medo a nada, e menos ao frío. Aparte estamos nun campeonato que é de arceas. Arceas ten que facer frío para que haxa arceas, senón non sería viable, non? Elas sabemos que veñen escapando do frío e buscan aquí o tempo máis templado, pero claro, máis templado para elas é moi frío para nós. Entonces esperamos que os cazadores salgan por aí e disfruten e fagan unhas boas perchas. Falamos da arcea, unha peza bastante difícil, ademais que é unha caza pois moi natural, porque aquí non hai sucedáneos, non se pode soltar. Pero, dicía eu, vostede caza tamén a arcea? Non, o meu é o coello e daí deixame estar, porque, xa bastante teño, non? O que pasa é que, vas te enterando, unha vez que estás organizando, pois escoitas comentarios de cazadores, e sempre, como na vida mesma, vas aprendendo, non? Non cabe duda que a vida é a universidade máis grande que podemos ter. Estamos na praza da Igrexa, aquí está a Igrexa precisamente daqui de Forcarei, e detrás de min pois está o Concello. Estamos aquí porque estes campeonatos de caza non somente é unha actividade deportiva, senón que tamén se exerce o turismo, porque os que veñen aquí logo volven, e sempre se dá a coñecer un pouco porque o que é o municipio onde se desenvolven estas probas, non? E para falarnos dese turismo, temos connosco unha compañeira, ademais de amiga, que é Flor Robreda. Flor, que tal?
Moi bons días, pois a verdade é que o Concello de Forcarei é un concello cargado de atractivos turísticos cunha gran riqueza natural do que imos falar pois a continuación, non? Imos dar unhas pequenas pinceladas do que se pode ver e do que se pode desfrutar neste concello da Terra de Montes. Podemos destacar, por exemplo, o mosteiro de Aciveiro, que é un mosteiro que é ben turístico-cultural. Ademais, podemos falar tamén das Pontes do Lérez, de diversas rutas de sendeirismo, é dicir, unha grandísima riqueza natural, patrimonial, da que nos dará conta en breve unha gran coñecedora deste concello. Sí, de aquí de Forcarei, que dice que sabe moitísimo sobre todas as riquezas que hai aquí. Tamén falaremos logo da gastronomía, que tamén é importante aquí. Por suposto, o prato estrela, a carne richada, como non, que ten unha festa ademais na súa honra, que xa se ten celebrado a principios de decembro, é unha pena non poder gozar desta carne richada deliciosa. Tamén as filloas son moi típicas nesta zona, hai moito que desfrutar e moito que degustar neste concello. Bueno, pues nada, que logo eso, que vas a entrevistar a esas persoas, a esa señora sobre todo que sabe tanto de aquí de Forcarei, e imos coñecer un poquinho pues esas riquezas que ten este municipio. Agora sí, chegou o momento de dar unhas pinceladas sobre os atractivos turísticos máis destacados do Concello de Forcarei, e para iso está con nós unha gran coñecedora deste territorio como é Ana Barreiro. Hola, moi boas tardes, moi bons días. Bos días. Primeiro de todo, podemos destacar, por exemplo, o patrimonio histórico e arquitectónico do Concello de Forcarei, sen esquecernos, por suposto, do mosteiro de Aciveiro, que é fundamental. Sí, realmente é a xoia do noso concello. Un mosteiro do século XII, fundado en 1135, abarcou unha grande actividade económica, cultural, en todos os aspectos, porque ademais o que tiña máis preto era o Seira. Desde o ano 2001 é hospedería, o cual facilitou tamén a súa reconstrucción e que o sigamos mantendo en pé, porque a partir da desamortización de Mendizábal en 1835 quedou abandonado. Non quedou a iglesia porque é a iglesia parroquial de Aciveiro, entonces esa sí se mantén. He de destacar que o patrimonio histórico e arquitectónico está moi ligado, moi vencellado tamén ao patrimonio natural. De feito, existen diversos roteiros que precisamente atravesan paraxes naturais espectaculares, pero tamén podemos ver eses recursos arquitectónicos, muiños, o propio mosteiro. Fálenos un pouco desas rutas. Si, ben, temos tres rutas. Dúas parten do propio mosteiro de Aciveiro. Unha é natural, é dicir, sube polo Candán, dá a volta, parte do mosteiro, dá a volta pola Serra do Candán e volve ao mosteiro. E logo, desde o mesmo mosteiro, parte outra ruta, que é a ruta das Pontes do Lérez, discurre polas parroquias de Aciveiro, dúas iglesias, Forcarei, Castrelo, hai 23 pontes, me parece que son, e logo métese no Concello de Cerdedo, continúa por ali. A maioría das pontes, como a Ponte Vella de Andón, e a Ponte de Gomail, a Ponte Vella de Andón está preto do mosteiro, de feito unía o mosteiro con Santiago e era camiño de arrieiros que viñan do Ribeiro. E logo hai, moitas outras pontes, a de Carballa, a Ponte do Crego, moitas outras máis pequenas, pero que daban paso e servicio a todos os lugares, porque temos moitísimos lugares en todas as parroquias. E despois temos unha máis reciente, que é a das Neveiras de Fixó, en Millerada. Tamén está algo vencellada, digamos, de alguna maneira co mosteiro de Aciveiro, pero por si sola xa é un espectáculo que é as propias neveiras, que están agora en fase de consolidación e demais, non só no tema arqueolóxico, sino que tamén natural, porque discorre o sendeiro hasta baixar preto do río, vendo toda a zona do Candán desde o outro lado, desde a parroquia de Millerada, con un interés paisaxístico espectacular, sí.
Precisamente esas neveiras son un recurso único, non? Poderíamos dicir, do Concello de Forcarei, e teñen unha historia pois moi interesante, non? Fálase de que os propios monxes do mosteiro pois explotaban económicamente en relación coa venda e co comercio de xeo. Sí, o mosteiro tiña as súas propias neveiras, incluso dentro do propio mosteiro se conserva unha que é rectangular. Estas outras parece que pertenecían ao Cabildo de Santiago, pero era como un monopolio, é dicir, para facer unhas neveiras, pois neste caso o Cabildo, tiña que pedirlle autorización ao mosteiro, e eles autorizaban ou non. As de Fixó, si as autorizaron, parece ser que na parroquia de Quintillán se quixo facer outra e pleitearon por ela, según recolle o Tumbo Grande, que é onde se recolle a historia do mosteiro ao longo dos séculos. Entonces, si era unha fonte de ingresos, ademais. Parece que estas de Fixó en concreto se sitúan preto do camiño real que discurría entre o Ribeiro, en Ourense, e Santiago de Compostela. Unha delas está moi cerquiña da calzada, a outra está un poquinho máis lonxe, e comerciábase co xeo, pero comerciábase a nivel señorial, clerical, non o pueblo llano, por decirlo de alguma maneira. O que sí saben facer moi ben tamén en Forcarei é divertirse e tamén gozar da gastronomía. Fálenos desas festas, desas feiras das que se pode gozar ao longo de todo o ano. Bueno, pois en festas gastronómicas, por exemplo, temos a Festa da Richada, máis ben son unhas xornadas, agora, durante o primeiro fin de semana de decembro, pois os restaurantes de Forcarei, póñense de acordo e con outra serie de actividades, pois, para os pequenos, ou rutas, por exemplo, as neveiras este ano foron unha ruta cicloturística, tal, para que a xente, se achegue, faga un pouco de turismo e se quede a comer. Pois quedou demostrado que Ana Barreiro é unha gran coñecedora do Concello de Forcarei. Moitísimas gracias por darnos esas pinceladas e facer este percorrido a través do Concello de Forcarei. Moitas grazas. Gracias a vos. Estamos co primeiro cazador que chegou ao punto de encontro aquí en Forcarei. Como é o teu nome? Manuel. Que tal foi esta xornada de caza? Bueno, foi bastante intensa. Contábamos que ver un pouco máis de caza, pero non pudo ser. Demos un monte bastante duro, moita silveira, bastante cerrado. Pero, bueno, ao final demos atopado unha becada, unha arcea, como chamamos aquí, e demos visto cobrala. Foi, supoño que moito camiñar, bastante complicado ata poder conseguir esta peza. Sí, de feito os primeiros kilómetros que fixemos anduvemos moito terreno, digo, de silveira, sin atopar nin siquiera rastro.
Toparíamoslo máis ou menos a unha distancia dunhos 6 km, 7 km. Foi o único rastro que vimos, outro quente máis que nos deu a cadela, pero non houve peza, vamos. No, que teño unha misa. Ai, non, outro día. Coa chegada dos cazadores ao punto de encontro escoitamos un pitido característico, o beeper que levan os cans de caza. Explícanos como funciona e para que serve. Bueno, pues este é un collar que utilizamos para saber cando o can para saber onde se encontra, porque a veces pues aquí neste monte hai moita maleza, entonces a veces o perdemos de vista, e cando o collar empeza a pitar, pois sabemos onde se encontra o animal para poder acercarnos a él e poder abatir a peza no caso de que este no lugar. O papel do veterinario neste tipo de campeonatos é fundamental para certificar que se trata dunha peza obtida, cazada, no momento da competición. É un pouco así a cousa, non? Sí, por un lado é certificalo, ainda que este caso creo que ao ir acompañado dun xuiz non é casi necesario, pero basicamente tamén o que nos interesa é controlar ou facer un control sanitario no estado que están estes animais. Por eso pesámolos, vemos a condición corporal e dentro dun rato pues vamos a abrilo para ver sobre todo presencia de parásitos, é o estudio que facemos, porque estes animais móvense eles dunha parte a outra de Europa, pero móvense cos seus parásitos e as súas enfermidades. Cal é o procedimento, cal é o tipo de probas que se lle practican á peza? Basicamente, tomarlle o peso, controlar a condición corporal e despois, unha vez que as abrimos, tomar unha serie de vísceras e depois xa esas mostras acaban nun laboratorio facendo unhas probas específicas. Pois deixamos a especialista traballar. Temos con nos o único cazador de momento que trae dúas pezas. Como se estivo desenvolvendo esta xornada? Polo que vemos bastante frutífera. Sí, moi ben. A pena que non dimos abatido outra que movimos, pero bueno, de 3 vistas, 2 abatidas, un tiro solo, está moi ben a cousa. De momento, supoño, satisfeito polo menos. Sí, satisfeito co traballo do can, co xuez que me tocou un rapaz excelente tamén, co terreno tamén, o tempo tamén nos axudou, feliz, de momento feliz, estamos aí de primeiros, a ver se non vai nadie e nos leva o título. E xa que eres un posible campeón, estamos moi interesados en saber o teu nome. O meu nome é Óscar Suárez Ventoso, estou representando a Cinegética Coruñesa, son de Arteixo. Estás moi ben acompañado cun setter. Como se chama? Se chama Nava de Reina Dama. É unha perriña que ten 4 anos e medio, a verdade que ten moita pasión pola caza, e aí estamos os dous. A que horas tiveron lugar as capturas? A primeira ás 9:40 e a segunda ás 11:05, máis ou menos. Sobre 9:30 a 11 da mañá. Pois moita sorte. A richada é o prato estrela do Concello de Forcarei. No restaurante París prepárano dun xeito exquisito. Precisamente por iso nos poden explicar como é ese procedimento para conseguir un prato tan delicioso como este. Bueno, a richada é moi sincello. O único que se trata é ter unha carne boa, unha carne de tenreira boa, aceite, cebola, a carne, deixala que se vaya facendo,
cando está casi feita unhas gotiñas dun albariño, dun viño blanco, e listo, un pouco de tempo, está feita. A principios de decembro celebrades unha festa gastronómica relacionada con este produto. Sí, todos os primeiros fin de semana de decembro sempre facemos a festa da Richada, e este ano fixemos a 24ª edición, e bueno, é un pouco onde damos a coñecer para todos o que é a Richada, vamos, un prato que xa é moi antigo. A festa non chegamos a tempo, pero seguro que hoxe imos poder degustar este prato tan delicioso. A persoa que mellor nos pode vender os atractivos turísticos do Concello de Forcarei é a súa alcaldesa, Belén Cachafeiro. Que é o que podemos visitar? Cales son os recursos turísticos máis destacados? Bueno, en Forcarei, en realidad, temos casi todos son recursos turísticos, temos uns espacios naturais sorprendentes, preciosos, de feito, temos 3 espacios medioambientais en Rede Natura, que son a Serra do Candán, o Cando, a Serra do Cando e o río Lérez. Nun dos espazos medioambientais que está metido en Renatura é a Serra do Candán. Aí nacen 2 ríos moi importantes na provincia de Pontevedra, que son o río Umia e o río Lérez. Polo tanto, medio ambiente creo que somos os mellores da provincia de Pontevedra. Tamén podo falar da gastronomía do noso concello. Aquí pois é moi típico a richada, un plato casi único en Galicia, e onde podes degustalo só aquí en Forcarei a súa maneira. É unha forma de facer a richada pois única daqui. Contamos con 3 rutas de senderismo. Un é a Ruta do Lérez, en onde podemos ir pasando por unhas pontes preciosas, pode ser a Ponte de Gomaíl, a Ponte de Andón, a Ponte do Crego, entre outras moitos muiños, albarizas. Despois temos outra ruta que é a Ruta das Neveiras, en onde é unha ruta preciosa no Alto Candán, en onde a parte de poder pasar polo lado das neveiras e ver aqueles elementos tan singulares e únicos, pois contase tamén cunhas vistas espectaculares a través de un mirador en onde se pode ver un pobo abandonado, Grobas, en onde hasta fai poucos anos vivían veciños de Forcarei ali. E a outra ruta que temos tamén, unha ruta de senderismo circular que sale do Mosteiro de Acibeiro e vai polo Alto do Candán, é a ruta de Acibeiro-Candán. É unha ruta preciosa en donde podemos ver as albarizas, que pois eran estruturas que protexían porque antes había osos aquí, entonces protexían pois todas as apiculturas. Eu pois animaría a todo o mundo que veña a visitar Forcarei. Forcarei conta con unha xente moi hospitalaria e unha xente bondadosa e boas donde as haxa, como a xente do interior, casi toda. Invito a visitar estes paraxes. Estamos xa na recta final do 22º Campeonato de Caza de Arceas de Forcarei. Nestes momentos vai dar comezo a comida de clausura e a continuación a entrega de premios.
Ramón Rodríguez Cobas. Rodríguez Cobas, efectivamente. Bueno, que podemos decir deste campeonato? Que avaliación podemos facer? Pois poderemos facer unha avaliación de matrícula de honor. O sea, eu levo asistido a moitos campeonatos e a verdade este é de matrícula de honor en todos os aspectos. No aspecto da organización, no aspecto do monte, en sí, no aspecto do día, no aspecto do compañerismo que aquí se viveu e sobre todo agora que estamos aquí neste restaurante na comida de clausura que tamén foi un espectáculo. Esa hermandade que se viveu aquí, non? A hermandade que se vive no mundo da caza, no mundo das becadas ainda se vive máis por como lle comentaba eu ao secretario de Deportes de Pontevedra, que é unha das disciplinas máis difíciles que temos dentro da Federación Galega de Caza, a becada, polo seu traballo e polas dificultades que conleva o localizar estas pezas. Ademais que non admite sucedáneos, por se alguén o quere pensar. A perdiz podía ser o un coello, pero este non. Efectivamente, aquí non hai sucedáneos, este é unha especie alóctona que migra polas nosas terras, que escasamente bota aquí uns días e que logo continúa o seu viaxe a outras zonas. E que, bueno, os nosos cazadores aproveitan para esta especie tan bonita e tan espectacular como é a becada, non? Bueno, Ramón Rodríguez Cobra, moitísimas gracias. Gracias a vos. Nada, seguir aí ao pé do cañón sempre nos campeonatos. Moitas gracias. Pois tamén temos que falar, lóxicamente, tratándose de deportes, co delegado da Xunta de Galicia de Deportes, en Pontevedra, señor Benavides, don Daniel. Como vive vostede todo este torneo, todo este evento? Bos días, pois moi ben, todo nunha xuntanza cordial, donde, bueno, a participación, solo mirar a cara de felicidade dos participantes, pois quere decir que foi un evento que tuvo todos os ingredientes, un día espléndido e, bueno, en a competición deportiva 100%, que miramos aquí, con un nivel alto. Un nivel alto? Un nivel alto, que decían aquí, había un nivel que xa facía moito tempo de que non había este nivel de participación. Quer decir que eu cada vez que veño aquí pois non deixo de sorprenderme pois iso, nunha federación como a de caza que ten 16 modalidades, que se comentaban, 16 modalidades, e delas, que sempre se dice que tal, solamente hai 4 ou 5 que teñen eso que se chama morte, non? É unha destas, pero que, bueno, que hai un seguimento e hai unha actividade deportiva 100%. Falando do que outros comentaron, tamén se comentou aí que a vostede convidaron moitas veces e que sempre está presente nestes torneos, nestes eventos. Bueno, pois sempre que podo asisto, non? É dicir, outras veces por incompatibilidade con outros eventos, pois non asisto. Pero aquí é a forma incluso de coñecer e vivenciar o que é o deporte e coñecer cerca dos deportistas, que moitas veces, pois iso, nos axudan pois a intentar facilitar, bueno, pois que o deporte siga avanzando, non? Porque cabe duda que os primeiros que manteñen, un dos que intentan manter o medio ambiente en perfecto estado, pois son eles, non? Que son os que están todo o día no monte, non? E de asistir aquí, pois coñeces a realidade en primeira persoa. Daniel, sabemos que ten vostede presa para marcharse, pero quería pedirlle, bueno, o último sería que nos puxera un titular a esta competición de hoxe. Pois que o mundo da caza sigue marchando, e que ten boa saúde e que hai, o que felicito tamén a todos os participantes e que desexo que esta saúde que continue, ahora que estamos nas datas estas de Nadal, pois que continue moitos anos pois tendo esta boa saúde e este entusiasmo, que mirei moita xente nova pois con ánimo de participar e de cuidar a natureza. Moitas gracias. Moitas gracias a vos. Estamos cos 4 primeiros clasificados deste campeonato. Queremos coñecer a súa valoración sobre como se desenvolveu esta proba. O primeiro clasificado está aquí á miña dereita. Como ves que se desenvolveu esta proba?
Moi ben, un bo ambiente entre compañeiros, bastante caza, un terreno moi bonito, o día nos acompañou tamén, e así. Un balance moi positivo. Sí, se veu, bueno, dice a Federación que se contabilizaron sobre 30 arceas, si contamos as que vimos entre varios serían 20, pero bueno, bastante ben, para a caza que estamos acostumbrados a ver, bastante ben. E agora o Campeonato de España. Intentaremos traer o título para a casa entre os 3 compañeros que imos, a ver si recai en un dos 3. Como segundo clasificado, que valoración podes facer ti? Bueno, como dixo meu compañeiro Óscar, os terrenos son excepcionales, viuse moita caza, que sobre todo nos campeonatos o que se ve é que ver caza, independentemente que se abata máis ou menos, digo, unha valoración positiva, sobre todo. Tamén o mesmo, agora o que queda por diante ese Campeonato de España, a ver se hai sorte e algún dos galegos que vades representarnos podedes conseguir algo. Dende logo, é verdad que é unha experiencia única para os que podemos ir representando a Galicia. Bueno, o mesmo que diría todo o mundo, sorte, e nada máis, poder disfrutar sobre todo. Valoración como terceiro clasificado? Pois eu penso mesmo que eles, todo perfecto, saliu todo ben e hasta a comida estaba moi boa, entonces, pois, non hai nada que dicir. Agora un pouco de descanso e, como dicimos, ese Campeonato de España. Aí xa son palabras maiores, xa veremos o que pode pasar, a ver. Que se pode facer. Como cuarto clasificado, o mesmo, que valoración fixeches deste día, desta xornada de caza? Ben, bueno, como cuarto clasificado, peor que eles porque son os 3 primeiros, pero ben, abatimos caza, vimos arceas, estuvo un día estupendo, unha pena apostar para poder ganar, arriesguei, quedei cuarto, pero bueno, moi ben, unha competición moi boa e disfrutamos do día, que é o importante. Pois arriscar é o que van ter que facer os nosos 3 representantes no Campeonato de España. Pois temos que poñer o punto final e ímolo facer donde empezábamos esta reportaxe, aquí xunto do Concello e da Igrexa Parroquial de Forcarei, en Terra de Montes. E aquí estamos coa señorita Robleda, con Flor, que estivo conosco aí pois traballando arreo, de verdade que o fixo moito e moi ben, que é a realidade. Flor, que experiencia podes sacarte deste evento? Porque efectivamente ter feito moitísimos traballos de radio, de televisión e todo eso, pero bueno, isto de caza creo que é a primeira vez. Pois sí, é o meu bautismo no mundo da caza a nivel profesional, e a verdade que foi unha experiencia moi entretida, aprendín moito, vin lugares moi interesantes tamén, moitos atractivos turísticos, e o balance é sumamente positivo e dende logo para repetir. Pues nada, xa saben vostedes, para repetir, cando quieran en Forcarei van a topar moitísimas cousas, non somente naturales, senón históricas. Bueno, veñan por aquí que é mellor, porque tamén a gastronomía xoga un gran papel neste pobo. Flor, que nada, que moitísimas grazas, e damos as grazas tamén a todos os que están véndonos neste momento, con eso, con a despedida, así é que, adeus.